Todo pasa y todo queda, pero lo nuestro es pasar. 1,60, por favor. É outra maneira de estar nun lugar, tanto para quen a envía como para quen a recibirá. Tú recibes un WhatsApp e o WhatsApp queda ali. En cambio, unha postal che dá outro tipo de emocións. Pode che dar unha emoción de ver o tipo de letra que tiña. É un momento que dura, outra maneira de estar en compañía, tanto para quen a escribe como para quen a lera. Estamos notando un rexurdimento deste servicio que tiña Correos. Aquí a 100 metros do Obradoiro ainda temos moitas máis, temos moitísimas postales estranxeiras, que é outro dos atractivos que ten a postal, mandar un recordo para calquer país. A maioría suelen ser peregrinos que acaban o camiño e queren deixar registrado que foi o que lles aconteceu durante todo o camiño. Entonces é unha forma moi bonita de plasmalo. Fiona é belga. Acaba de facer o camiño portugués ca súa amiga Lindsay, tamén belga. Mentres Lindsay quedou no hostal, Fiona foi a Correos para enviarlle en segredo unha postal a Lindsay. Lindsay leerá a postal con sorpresa cando cheguen a Bélxica. Tamén Casilí, norteamericana, prefire a postal o WhatsApp. Para mi amiga, ¿por qué es más importante para... ¿cómo se dice? Express sus emociones. Senti non podo vivir. Dame alento coas túas palabras. Suele ser moito tamén compañeiros da oficina ou compañeiros do traballo. Juan. Y también esto nos viene de la montaña. Esta Carolina del Norte. Carolina del Norte. También para aquí, por los compañeros. Y esta es de Grecia. Aquí outra compañeira mandounas desde Mongolia. Esta era Carmen. Un abrazo moi fuerte a mis compis, saludos de Silvina. Nos botaba de menos ou quería darnos envidia, non sei. Non todo ten que ser tan instantáneo. Vivimos nun mundo que parece que todo ten que ser inmediato cando hai outra realidade que pode ser que chegue en días e estar ca emoción de a ver cando chega tamén. Tamén xente nova. É unha das cousas que tamén é bonita de ver, que non é solamente queda destinada a xente maior. Como decía un amigo meu, as postales hasta cheiran a como estaban escribíndose. Querida Margarita. Sí, aquí estou. E aquí estás. Unha postal.